Muy boa tarde a todos e a todas. Gracias por estar hoxe aquí nesta Alameda de Castelao, rindindo un pequeno homenaxe a Ernestina Otero, unha muller ilustre neste concello de Redondela. Xa foi protagonista da nosa exposición Conquistadoras, que estuvo nesta Alameda de Castelao e despois estuvo na Playa de Arelonga durante varios anos con motivo do 8 de marzo e polo Día da Muller. Nada, agradecer a vosa presenza, agradecer a Manolo que este aquí tamén con nós, a Diputación por ofrecernos este acto, a Monse, a Marián, vou a dar paso xa a diputada Isabel Couselo, que nos vai dedicar unhas palabras. Moi ben, boa tarde a todas e a todas. Para min é un prazer estar hoxe aquí con todos vos en Redondela, con este faladoiro. En primeiro lugar, o que quero é trasladarvos as desculpas de Sandra Bastos, que é a deputada provincial de Igualdade, que por motivos de saúde non pode estar hoxe aquí. Pero, bueno, decirvos que de verdade ela sinte de verdade non poder estar porque como veciña de Redondela lle houvese gustado compartir este momento esta tarde con vos aquí. Bueno, decirvos que moitas veces, como ben sabedes, a mente dice unha cousa, o corpo dice outra, ela non é posible que hoxe este aquí. Trasladarlle desde aquí un forte abrazo e que se recupere. E, bueno, collo eu hoxe aquí o seu testigo. Decirvos que, como ben sabedes, este faladoiro pretende poñer en valor e poñernos coñecer en profundidade aquelas cousas que Ernestina Otero puxo en valor durante a súa vida. Ese valioso e innegable legado que nos deixou. Como ben define o título desta charla, Mestra comprometida e inspiradora, pois pretende un pouco darnos a ver ese traballo apaixonado de Ernestina, de como quixo renovar e mellorar a calidade do ensino, elevalo a maior cantidade de xente posible, sobre todo a mulleres. Temos con nos aquí a dúas persoas que quizáis sexan das que máis coñecen e máis nos poden poñer en coñecemento o que foi a vida de Ernestina e esas innovadoras iniciativas que levou a cabo ao longo da súa vida. Unha desas persoas é o seu neto, Manuel Puga Pereira, tamén natural deste concello, presidente da Fundación Penzol, e que tamén foi autor dunha bibliografía da nosa protagonista de hoxe. Temos tamén a xornalista Monse Fajardo, e quixera desde aquí mostrar o meu agradecemento a estas dúas persoas que nos van a ofrecer a esta charla hoxe aquí e nos van a dar coñecemento de todas as cousas que nos van a trasladar da nosa querida Ernestina aquí nesta Alameda Castelao de Redondela. Quero tamén agradecer á condutora deste acto e a que vai ser a moderadora, Marián Fernández, e que un pouco lle dou ela a voz a Ernestina Otero, que o vamos a poder ver nun novo podcast que se vai a retransmitir e que podemos ver e escoitar na web da páxina da Diputación. Comentarvos un pouco que o relato que se vai mostrar hoxe aquí non deixa de ser un capítulo máis dese proxecto no que participa a Diputación de Pontevedra, que é Aquí faltan páxinas, que son unha serie de relatos que nos van a poder permitir coñecer e escoitar, mediante eses relatos sonoros, a historia da nosa provincia e, sobre todo, da man de mulleres pioneiras e loitadoras, como foi Ernestina Otero. Quero simplemente lembrar, e xa para finalizar, lembrar un pouco que o novo equipo da Diputación de Pontevedra ten un firme compromiso polo que é o traballo a prol da igualdade, que, como ben subliñou o presidente Luis López desde que tomou posesión, en o que todos estamos aí, a dar pasos e a traballar por un obxectivo común, como é o obxectivo irrenunciable de que, canto máis antes que tarde, pois poidamos conseguir esa igualdade real e efectiva e que traballemos todos para unha sociedade mellor. Repito, a nosa compañeira Sandra Bastos, deputada encargada da área de igualdade, pois me dice que vos traslade hoxe aquí, que, ela asume esa obriga, ese compromiso de traballar arreo para conseguir esa igualdade entre homens e mulleres que queremos conseguir e que sexa real e efectiva en toda a sociedade. Pola miña parte, máis nada, que disfrutemos todos deste faladoiro, desta espectacular tarde de verán aquí neste fermoso espazo, e nada máis, moitas gracias. Boa tarde a todas e a todos. Moitísimas grazas por vir. Estamos contentas de, agosto, o día quedou bo, entón é unha satisfacción ter tanta xente aquí, con ganas
de escoitar máis cousas sobre Ernestina Otero, aquí en Redondela, é verdade que ese cadra xa, bueno, xa se fixeron cousas, pero eu coido que hoxe é un privilexio poder contar co seu neto, con Manuel Puga, e ao mesmo tempo coa xornalista e técnica especializada en memoria histórica con perspectiva de xénero, Montse Fajardo, que nos vai a contextualizar e a enriquecer todavía máis esta charla. É a primeira vez que temos un faladoiro así tan completo. Estou moi, moi contenta. Este faladoiro forma parte de un proxecto, aquí faltan páxinas, que o nome creo que o di todo, non? Faltan páxinas por escribir porque temos unha historia, uns libros de historia que aínda se seguen usando hoxe nas escolas, nos que hai un déficit alarmante de referentes femininos. E estamos aquí, bueno, pues para saldar un poquinho esas contas e empezar a reivindicar a esas mulleres que faltan neses libros cos que siguen estudando as nosas rapazas e rapaces. Quero dar as grazas a representantes institucionais, a Rita e a Isabel, pola parte do Concello, por acollernos tamén, pola parte da Deputación, por apostar decididamente por este proxecto. E a primeira colección, esperamos que non sexa a última, porque nos faltan aínda moitas mulleres por reivindicar, nestas 12 que vamos presentando ao longo do ano, unha cada mes, pois quixemos circunscribirnos a mulleres que en algún punto da súa traxectoria persoal, vital, profesional, estiveron conectadas coa provincia de Pontevedra. E por aí queremos seguir, de Pontevedra faltannos moitas, pero é verdade que sempre dicimos que é unha colección con vocación universal, polo tanto, bueno, pois logo faltan moitas galegas e por aí fora, non? Sen máis, eu creo que podemos empezar, como xa avanzaba Isabel, todo o que vades escoitar hoxe aquí enriquece o podcast que xa podedes consultar entrando na web da Deputación de Pontevedra, que vai acompañado ademais dun roteiro autoguiado por, bueno, algúns dos lugares que están conectados, neste caso, coa vida de Ernestina, e así sucede co resto das mulleres tamén. E esta sesión de hoxe quedará grabada e colgada aí tamén, polo tanto, bueno, pues, para quen hoxe non pode estar aquí, para quen no futuro queira consultalo, creo que vai a ser un bo material. Eu vou a darvos unhas liñas. A Manuel xa o coñecedes, pero hai moito máis Manuel, non? Que simplemente o que é bueno, pois a condición pola que hoxe o convidamos, que é ser coñecedor de primeira man, como neto de Ernestina, da súa vida. Pero ademais, el, bueno, pois é redondelano, por suposto, como a súa avoa. Nace aquí en Redondela no 1951, marcha despois a estudar a Santiago, ali licenciase en Biolóxicas e Farmacia, tamén doutor en Ciencias, ali na USC, e inicia a súa vida profesional na universidade, aínda que axiña se incorpora á industria farmacéutica en empresas como Icifarma, Zeneca Pharma e AstraZeneca, onde desenvolve a súa carreira como director técnico e director industrial. Paralelamente, foi membro do Padroado de FEUGA e presidente da Fundación, da Xunta Directiva de FEIQUE, a Federación Empresarial de Industria Química Española, presidente da Fundación Galicia Empresa, ocupou tamén as presidencias do Consello Social da USC e da Real Academia de Farmacia de Galicia. É académico da Real Academia de Farmacia de Galicia, de Cataluña e da Real Academia Nacional de Farmacia. E foi recoñecido con diversas distincións, entre elas a insignia de ouro da USC. Na actualidade, colabora activamente co mundo da cultura, como xa se dixo, preside a Fundación Penzol, é vicepresidente da Editorial Galaxia, tamén da Fundación Otero Pedrallo, e aquí tedes que desculparme, que me pasé a páxina e non aprendín a biografía de Manuel, e do Padroado da Fundación Carlos Casares. A longo da súa carreira publicou diversos traballos sobre temas relacionados coa edafoloxía e co medio natural, farmacia e industria farmacéutica, e, por suposto, tamén coa súa vila natal, Redondela, e entre eles está, pois, esa biografía de Ernestina Otero. Montse Fajardo naceu en, bueno, non digo máis con este currículum, pois, como mínimo, decir que foi como a súa avoa, non?
un home implicado coa súa xente e co seu tempo en moitos, en moitas frontes. Monse Fajardo, por aí lle anda, naceu en Vila García en 1973, licenciouse en Ciencias Políticas e da Administración e ten un máster en Dereito das Administracións e Institucións Públicas, pero a súa traxectoria profesional estivo sempre vinculada ao xornalismo. Formou parte do equipo redactor do programa A Memoria das Mulleres, promovido polo Concello de Pontevedra entre o 2013 e o 2021, e no marco deste programa participou no libro Do Gris ao Violeta, onde nos achega a historia das mulleres pontevedresas, co texto As que quedaron, no que analiza a repercusión da represión franquista sobre as familias afectadas, que é algo do que vamos falar hoxe aquí un pouquiño. Nesa liña, ademais, imparte charlas en centros educativos e en asociacións culturais galegas, é autora tamén dos libros Matriarcas, Mulleres en Pé de Vida 2012, Un cesto de mazás, Memoria das vítimas do 36 e do tempo que veu no 2015, Invisibles, Relatos do maltrato no 2017, O escalón de Ulises, A Pontevedra dos afectos de María Victoria Moreno, a mestra que escribía libros 2018, e A vida incerta, unha biografía de María Victoria Moreno, a mestra que escribía libros. Perdón, biografía de Virxinia Pereira, en setembro de 2020. Ademais diso, comisariou a exposición itinerante Rexas, Mulleres baixo o terror franquista, posta en marcha pola Deputación de Pontevedra no 2017, e coordinou as xornadas contra a impunidade promovidas por esta mesma institución entre o 2019 e o 2022. En 2018 foi galardonada co premio do segundo certame de xornalismo Lueiro Rei por o seu artigo O Universo de Carlos, protagonizado por un neno con autismo. Ata xullo, traballou deste ano, de 2023, traballou na Deputación de Pontevedra como técnica especialista en memoria histórica. Desde este posto, pois, coordinou varias publicacións sobre esta temática. Xa vedes que temos a, bueno, dous pesos pesados aquí importantes, e eu quero comenzar contextualizando o momento no que nace aquí en Redondela Ernestina Otero. Estamos falando de finais do século XIX. Nese momento, o 98% das mulleres galegas non sabía asinar. Esta é a situación, non? E as familias, pois, non enviaban as nenas á escola, había moita pobreza, e ademais estaba moi vixente, non, ese tópico, ese lastre enorme da menor capacidade intelectual das nenas fronte aos seus compañeiros homens. Hoxe creo que nos parece unha aberración, pero nese momento estaba vixente, non? Pensábase que as mulleres non tiñan a mesma capacidade que os homens. A todos eses prexuizos, pois, tentou facerlles fronte Ernestina Otero, non? Unha mestra, profesora, nada, aquí en Redondela, en 1890, non? Xusto nese contexto. Manuel, fálanos do ambiente familiar no que nace e no que se cría Ernestina e como iso influe no que é o seu propósito de vida, a súa misión. Bueno, pois, non sei, escoitas, así? Sí. Bueno, pois, moi boa tarde a todas e a todos. Gustaríame, antes de dar resposta á pregunta, pois, por suposto, felicitar a Deputación de Pontevedra por ter organizado estas actividades para honrar as mulleres esquecidas ou moitas veces pouco recoñecidas que tiveron relación coa provincia. Agradecerlle tamén, ou felicitar tamén, a Cooperativa Cultural O Cable Inglés, ao cal pertenece Marián, por ser o brazo executor indudablemente deste proxecto, que indudablemente ten moitísima importancia. Daquela quero felicitar a Deputación, felicitar tamén, agradecer a presencia da deputada provincial da Muller e da representante da alcaldesa, que non poden estar hoxe connosco, creo que ambas as dúas por problemas de saúde ou por problemas sobrevenidos. Ademais, pois, como non, o meu agradecemento a Marián pola presentación, cando creo que entre os que estamos aquí son sobradamente coñecido. Para todos nós, pois, non deixo de ser Manolo, e incluso para moitos, Manolito, en concreto, Manolito el de Lucila.
Bueno, agora sí que atendendo a pregunta Lucila, para os que non o sabedes, era a miña Naya, filla pequena de Ernestina Otero. Eu son o fillo pequeno da filla pequena. Atendendo a pregunta, antes de nada, permitídeme un par de comentarios respecto ás circunstancias que rodean a vida de Ernestina Otero. Non. Agora sí. Que nace en Redondela, unha pequena vila de uns 3.000 habitantes, cabeceira de comarca e do Partido Xudicial, e fundamentalmente mariñeira, aunque o tren influía moitísimo, era unha vila mariñeira. Para facérmonos unha idea da situación, hoxe estaríamos no mar. E aí, amarrados á Rúa da Ribeira, estarían as embarcacións todas dos nosos mariñeiros. Era tal o peso que tiña, non se perde por momentos, era tal o peso que tiña, nalgúnha noticia de prensa de principios de século XX se decía que había... Desculpade, eu vou aproveitar para comentar que me esquecín de mencionar que temos aquí a rúa de Ernestina Otero, que me contan que ademais é unha das máis largas, non, que ten este concello. Sí, bueno, pois que había amarrados 37 barcos na Ribeira, o que dá conta da importancia que tiña o mar. Tendo punto de vista política, a Constitución vixente era de 1876, en teoría unha Constitución democrática e parlamentaria, pero na práctica era unha atrapallada caciquil para dar pé a alternancia entre dous partidos políticos, o liberal e o conservador, que se alternaban no poder. E, ademais, impedían a aparición de calquera outro partido político. Daquela, empezan a xordir entre os intelectuais berros de rexeneración. Os intelectuais, sabedes que sempre foron moi incómodos e empezan a berrar a necesidade de rexeneración. Hai a frustración, ademais, pola Guerra de Cuba, que está naquel momento a piques de perderse as colonias, e hai unha auténtica frustración colectiva. E os intelectuais empezan a berrar, señalarei simplemente a Joaquín Costa, que decía que o problema de España era de despensa e escuela. É dicir, que poñía o dedo nos grandes problemas que había en España naquel momento. Falta de educación, de formación na xente e fame. Moita fame, as despensas estaban baleiras. En relación á muller, xa nos comentou que o número de mulleres que sabía ler e escribir era inferior ao 98%. En Galicia non sabía asinar, e en 1890 non chegaba o 15% o número de mulleres que sabía ler e escribir. Pois Ernestina Otero nace nese contexto. Nace nunha familia acomodada dende o punto de vista económico, cultural e social. O seu pai iba a principiar os estudos de farmacia cando, era Pedro Otero Milleiro, cando queda embarazada a súa moza, que era Lucila Sestelo, orfa do secretario do Concello de Pazos de Borbén. E aínda que a recoñece como filla dende o primeiro momento, hasta que se casan 7 anos máis tarde, coa carreira rematada, de acordo coa legislación da época, era unha filla ilegítima. E só acada a legitimidade cando casan os seus pais. Probablemente esta circunstancia xerou nela aquel ambiente propicio á pedagogía, o ambiente dos fillos de solteira e dos nenos desvalidos, xerou nela unha certa sensibilidade incluso coas nais solteiras, o que a levaríanos máis tarde a colaborar co hospicio de Pontevedra, na que colaboraría durante bastantes anos. Pois, bueno, hai aí un mar de fondo, non, que parece que empuxa a Ernestina a ter certa sensibilidade, non, cara ao ensino, cara á pedagoxía, cara coidar das crianzas. Ela estuda na Escola Normal de Pontevedra, estuda Maxisterio, que en aquel momento era unha das poucas posibilidades, non? Que
las pocas saídas que se les permitían socialmente a las mujeres en el ámbito de los estudios. Y podemos decir, Monse, que ella era una, bueno, privilegiada no tema de poder estudiar con respecto a otras monjas de su época. Sí, bueno, antes de nada, yo también quería agradecer al Departamento de Igualdad de Lucía, a toda a equipa que me incluíse neste proxecto que coincido que é unha maravilla, e bueno, e ao Cable Inglés e a ti particularmente por todas as facilidades prestadas. Para min é unha honra estar outra vez en Redondela facendo memoria de Ernestina e ademais co seu neto, que se coincidín máis veces, pero que sempre é un placer. Non, e agora xa centrándome, para min é moi importante facer un percorrido pola vida, pola biografía de Ernestina, pero creo que é un pouco facer un percorrido pola historia da Galiza do século XX, sobre todo, dese inicio do século XX, sobre todo pola Galiza das mulleres e sobre todo pola esa Galiza que ten, esa relación que teñen as mulleres co ensino, non? Como xa se dixo aquí, eran moi poucas as mulleres que estudaban, non? Naquel momento, nos anos en que ela inicia os seus estudos, pois acababan o bacharelato, 4 de cada 100 mulleres asistían á universidade unha de cada 200. De feito, como sabedes, ata 1910 non está autorizado o acceso das mulleres á universidade. Todos coñecemos poucos, unha muller que casi morre cando nace Ernestina, non? Que é Concepción Arenal, que ten que disfrazarse de home para poder asistir á facultade. Cando chega ese momento que se aproba na década seguinte, 1915, 1925, pois van mellorando as cousas, pero ainda así son aproximadamente 12 de cada 100 as mulleres que acuden a que acaban o bachiller, e nada, apenas 4 de cada 100 as que van á universidade. Por lo tanto, efectivamente, de verdade que hai que decirlo, non, que Ernestina foi unha privilexiada porque había que ter unha situación económica máis ou menos estable, máis ou menos decente, digamos, para poder acudir á universidade, pero tamén é verdade que foi unha pioneira porque outras mulleres nunhas circunstancias similares económicamente, culturalmente, pois decidiron que non seguían cos seus estudos, non? E é máis, naquela época xa en que Ernestina realiza os seus estudos, non, para convertirse en mestra, eran a situación das escolas galegas, do Estado en xeral, pero en Galiza particularmente, era terrible, non? En xusto 1929 ela xa era mestra. Hai un estudio dun deputado e xornalista, Luis Bello, que percorre varias escolas de Galicia e fai unha radiografía do sistema escolar galego que é demoledor, non? Decía que se matriculaba unha de cada 2 nenas na escola, é dicir, empezaba os estudios e acudían á clase de esa mitade só a metade, non? É dicir, que a maior parte das nenas non acudían á clase porque desde moi pequenas tiñan que axudar na casa, cuidar os irmás pequenos que nacían, ou as irmás pequenas, axudar na leira, ou incluso son da Ría da Arousa, e as nenas con 9-10 anos empezaban xa a ir á fábrica a axudar, non, en tarefas de limpar de mexillón, porque había que traer eses 4 patacóns que lle daban na fábrica, había que leválos a casa. E ademais, o que tamén contan en esa radiografía de como era a escola para que Ernestina ia ser mestra, era que as edificacións eran totalmente deficientes, non había recursos didácticos e tampouco había un profesorado preparado. Por iso vai a ser tan importante o feito de que Ernestina non é unha mestra, Ernestina é unha catedrática que se vai a dedicar a formar mestres, é dicir, non é unha mestra de escola, que sería xa estupendo, sino que é unha persoa que se vai a dedicar na Escola Normal de Pontevedra a formar mestres e formar mestras para esa nova etapa educativa que chegará, non? Pois axiña xa nos anos 20. Sí, efectivamente, partimos de aí de que Ernestina foi unha privilexiada no seu contexto, puido estudiar, tamén lle recoñecemos, bueno, pois, que ela enfrentou, non? Probablemente, pois, dimes e diretes, non? Pero non se conformou, claro, con facer a carreira de magisterio. Ela quería ir máis longe, continuou. Entón, contanos, Manuel, como foi
ese percurso y cómo se recibió una familia y una contorna a su decisión de querer seguir indudablemente en aquella época que incluso se llegaba a decir de que en la escuela no debían ir las niñas porque se aprendían cosas feas, decían en algunos ambientes sociales, pues ella racha con esa tradición indudablemente. Es cierto que ten o apoyo familiar, que é clave en ese momento, e será máis clave ainda cando decide marchar a estudiar a Madrid. Cer, dentro do que cabe, ela xa tiña tamén algunha curmá que estudiaba con ela en Pontevedra na Normal. A maior parte delas, das profesoras da Normal, das mestras que estaban estudando na Normal, eran mestras vocacionais, a maior parte de familias con pudientes ou con certo, e que as preparaban fundamentalmente para ser misioneiras, porque iban a ir a escolas de miseria, sen luz, sen terrenas, sen nada. Bueno, pois ela marcha a Pontevedra, e xa desde que empeza a estudar en Pontevedra, cando ven, empeza unha auténtica revolución entre as amigas e compañeiras. Empeza a animar as amigas a que estuden tamén, e mesmo lles dá clases para que empecen a manexarse, a leer, a instruirse como medio para empezar a rachar con a bella tradición e ese tópico de que as mulleres tiñan menos capacidade mental. Mesmo así, non faltaban tamén entre o colectivo de señoritas que preferían continuar coa tradición de formarse para ser boas fillas, boas esposas e boas nais. Ela decide que non, que quere, igual que os seus irmáns van a estudar unha carreira superior e todos os amigos, vamos, os curmáns están principiando carreiras superiores, ela tamén quere estudiar unha carreira superior. E entón, en aquel, bueno, non faltaban, por suposto, frente as que a seguían algunhas que a insultaban incluso, lle chamaban la señorita de la EIOU con tono despectivo e en plan insultante, cousa que a ela nunca lle afectou. Entón, acababan de formarse en Madrid, a escola de crearse en Madrid, a Escola de Estudios Superiores do Magisterio. Era unha escola altamente especializada que pretendía rachar coa endogamia, sobre todo que había nas escolas normales provinciales. Nas escolas normales provinciales se surtían de bons alumnos da casa, que aprenderan na casa e iban repetindo sempre as mesmas cousas. Co cual se crea esta escola para rachar con eso, con personas altamente cualificadas na súa formación, profesores de altísima cualificación, moitos deles formados no estranxeiro, e que, curiosamente, eran de todas as ideoloxías. Ali había profesores que eran da ILE, pero tamén había profesores máis conservadores. Para ter unha idea de que significaba aquela escola, hai que decir que había oposicións de acceso, e había simplemente 40 plazas de acceso para toda España, 20 para mulleres e 20 para homens. E había que aprobar esas oposicións, facían a carreira e unha vez que remataban a carreira quedaban cualificadas para ser profesores ou profesoras da Normal ou inspectores de primeiro ensino. É dicir, que hasta niso era absolutamente novedosa a escola. Facer as oposicións antes de empezar, facer a selección, formalas e enviálas aos centros educativos. Bueno, pois era tan novedosa que era mixta nos primeiros anos. Foi unha ruptura absoluta co sistema educativo. Ali se xuntaban 20 homes e 20 mulleres que debatían sobre como señoritas enfrentándose en debate cos sesudos varóns, pois era unha ruptura que escandalizaba mesmo en Madrid a moita xente. Facían viaxes culturais e iban xuntos, que era clarísimamente unha escola totalmente novedosa. Bueno, pois foi tal a presión que hubo con esa escola que ao cabo de 3 ou 4 anos forzaron as forzas máis reaccionarias a división
de esa escola para homes e para mulleres. Non hubo forma. Eu, hai aquí algunha nota, teño unha nota recollida do que decían, a ver si a teño, si me aparece por aquí. Decía el padre Graciano Martínez: la Escuela Superior de Magisterio era el reducto desde donde más a mansalva se combatía por la laicización de la enseñanza española. La institución libre de enseñanza había hecho de aquel centro docente, que señoreaba en absoluto, un foco pestilífero de sectarismo e impiedad. Bueno, a miña avoa nunca deixou de ser católica, quero aclaralo, e foi católica toda a vida. Efectivamente, a presión foi brutal, foi un escándalo absoluto, tal foi o apoio da familia, a comprensión da familia, que para examinarse había que facer, sabía que saber francés. E foi para poder mellorar o seu francés, iba todos os días coa nai, desde Redondela a Vigo, a unha academia de francés, no coche de cabalos, nun coche de cabalos, porque era o que había de señor Domingo. Eu creo que o que está no estanco de Alfaya, hai unha fotografía dun coche de cabalos, creo que ese era o coche de cabalos donde iba Ernestino Cero a Madrid. Que máis cousas teño por aquí? Bueno, pois, en calquera caso, ali en Madrid, pois, a vida era, claro, para unha rapaza de provincias, chegar a Madrid, indudablemente, pensando que significaba estar en Madrid. En Madrid, para ir a Madrid, eran 24 horas en tren ou algo máis, teña que estar en residencias ou con familias decentes, socialmente responsables, etc. Etcétera. E a marcha, primeiro para unha residencia de monxas, pero despois xa vive en unha casa na que tiñan señoritas da escola recollidas ali. E ali simplemente rematar dicindo de que, bueno, de que ali coinciden con Alejandro Otero, co seu primo Alejandro, que estaba facendo as primeiras oposicións que o levarían posteriormente á Cátedra de Xinecoloxía e á Reitoría da Universidade de Santiago, de Granada. Coincide con Soutullo, tamén Curmandela, sabedes que era Soutullo Otero, e vai un mozo de Redondela que acababa de rematar os seus estudos, Luís Pereira, que resulta que a única solución que tiña para estar perto da súa moza era marchar a Madrid. E coa disculpa, ela acababa de rematar farmacia, e coa disculpa de facer o seu doutoramento, marcha para Madrid para estar máis perto dela. Pero ese é outro capítulo do que procurarei falar máis adiante. Bueno, en principio temos aquí a unha muller brillante, decidida e con apoio familiar. Circunstancias nada comuns, nada fáciles, pero insisto en que ela soubo aproveitar moi ben. E eu quería que se nos contextualizara que significou, Manuel xa mencionou a ILE, que é a Institución Libre de Enseñanza, que significou para as mozas do tempo de Ernestina que tiveron a sorte de estudar baixo estes preceptos pedagóxicos tan novidosos, tan rupturistas, non? E que despois levou tamén aparellada a residencia de señoritas, bueno, na que confluíron varias destas mulleres que vedes por aquí que forman parte da nosa colección. Sí, bueno, eso hai que dar un pasiño para atrás, ¿no? Estamos, falaba antes Manolo da restauración, dese turnismo, e durante un dos mandatos de Cánovas, pois decide legislar en contra da liberdade de cátedra, o que provoca o rexeitamento de varios catedráticos da Universidade de Madrid. Decía, a liberdade de cátedra era que ti podes dar a docencia como ti queiras, non libre de calquera presión política ou filosófica ou religiosa ou de calquera. Entón, son expulsados por ir en contra do goberno que toma esa medida. En defensa deles, digamos que hai varios catedráticos de toda España que cesan nos seus cargos, e ese é un pouco cerne o orixe da Constitución, da Institución Libre de Enseñanza, que seguro que vos soa, que pretende, pois, eso, crear unha institución, crear unha corrente de ensino que estea libre, pois, de calquera presión política ou religiosa
siguen un poco, que se llamaba una filosofía krausista, que sí que defendía, que fue muy importante, eso defendía a igualdad de hombres y mujeres de cara a incorporación en el ensino. Pero también hay que decirlo, que defendía el krausismo, esa igualdad de las mujeres, desde una premisa que es algo que comentabas ti antes, que decía que las mujeres, como éramos inferiores intelectual y moralmente a los hombres tiñan a obriga de educarnos a nos, ¿no? Es decir, ellos apostaban por lo ensino de las mujeres, pero desde una premisa, bueno, pues de que como éramos medio tontas, que había que ayudarnos. Pero bendita sea que nos abrieron las puertas de las universidades, como ya comentábamos antes. Luego ahí, efectivamente, fue muy importante porque puso en marcha iniciativas que tuvieron tanta repercusión a nuestra provincia, como por ejemplo, pues la Junta de Ampliación de Estudios, que lo que hacía era conseguir becas, bolsas de estudio para continuar, ¿no? Por ejemplo, en el extranjero, y gozaron de esas bolsas de estudio, mayoritariamente hombres, pero personas que luego quedaron tan relevantes en nuestra historia, como Castelao, que hizo un par de viajes con una bolsa, por ejemplo, a Bretaña, para hacer las cruces, o Osorio Tafal, que va a ser luego muy importante en esa Pontevedra, dos años 20, va a ser alcalde de Pontevedra, va a ser una persona muy importante, porque vaya, a poner en marcha todo aprendido en materias científicas, en genética, pues en instituciones tan conocidas que siguen ahora en día como a visión biológica. También es muy importante, también lo adiantabas ti, a creación en 1915 de una residencia de señoritas que quería facilitar un poco, ¿no? Que as rapazas que foran a Madrid non tiveran esa problemática que tivera Ernestina de ir coas monxas ou de buscar unha casa ben para que collera, non? A residencia de señoritas estaba no Paseo da Castellana e tivo pois unha máis ou menos unha trintena de mulleres galegas, como ti ben decías, algunhas das nosas mulleres de aquí faltan páxinas, e ademais houve algunha galega que ocupou algunha tarefa importante, por exemplo, a nosa Maruxa Mayo, que foi profesora de debuxo, ou Mariluz Morales, que foi unha xornalista que acabou sendo a presidenta da residencia de señoritas de Barcelona, non? E logo tamén tiña unha cousa novedosa, que era unha área científica, porque as mulleres xa nos costaba moito chegar ao ensino, pero máis, como ti decías ao principio, pois as que chegaban, pois magisterio, non? Carreras máis de chicas, digamos, non? E hubo unha área científica e aí pois estiveron, por exemplo, Paz Parada, que foi a primeira galega colexiada de medicina, ou estivo tamén a nosa Olimpia Valencia, que foi a primeira licenciada, e como curiosidade, ela quería estudiar todo relacionado con neumotórax, pero dicían que como ía Olimpia, non, a empezar a tocar aí pois torsos masculinos, que eso era unha indecencia, entón tivo que facer ginecoloxía, é dicir, que as mulleres fomos avanzando, pero aínda con atrancos e aínda non comparadas, por eso ten tanta importancia que fixo Ernestina. E para rematar tamén, pois contar que tamén é moi importante, non só as iniciativas que puxo en marcha a ILE, senón tamén os seus preceptos, a súa visión do ensino, que logo veremos que vai a ter moita repercusión na escola republicana, que era que había que poñer por riba o coñecemento aos dogmas, non? Era unha escola laica da ILE, a igrexia, o catecismo dase na igrexia, e nas aulas pois hai que dar outro tipo de materias, e tamén non eran moi favorables a memorizar, a chapar, digamos, sin entender, non? Había que coñecer, había que fomentar no alumnado pois que teña curiosidade, non? E iso pois vai a ser moi importante e vai a marcar moito o esa escola republicana da que logo Ernestina será unha gran defensora. Efectivamente. Dáos conta que ela ali está en contacto con xente como Ortega y Gasset, eran os seus profesores, Luis de Zulueta, que creo que Manuel me contaba, ¿no?, que logo se forxou aí unha relación importante con Luis de Zulueta. Entonces, en aquel momento eran un plantel de profesores extraordinario. Ortega y Gasset acababa de chegar recién doutorado no estranxeiro, pero estaba Luis de Zulueta, que viñera de Alemania, estaba Rufino Blanco, estaba Hoyos, que eran auténticos especialistas. Pero volvamos, se acaso, a Ernestina Otero. Comentabades que o acceso máis fácil era o das letras. Bueno, pois Ernestina Otero chega a Madrid e cando ten opción na escola de ciencias ou letras, opta por ciencias. Ela colle a rama de ciencias inmediatamente. E en febreiro de 1915 ela chega
recién titulada, de volta a Redondela, y en febrero de 1915 sale un concurso de oposicións. ¿Qué ocurre? Que o ano anterior casara co boticario, co seu amor, con Luis Pereira Míguez. E sale o concurso de plazas. A primeira plaza que pide é a plaza de Pontevedra, lógicamente, porque era a que lle quedaba máis perto, pero en segundo lugar pide a de Ourense e en terceiro lugar pide a de Coruña. De novo, topámonos, bueno, con un home que a apoia, porque tendo Luís a súa botica, tendo a vida resolta, tendo o seu porvir garantido para ela e os seus fillos, a anima e incluso lle dice Pontevedra, pero senón Ourense ou Coruña, porque ti non vas cortar a túa carreira. A min sempre boto man da repercusión que tuvo en Redondela. Bueno, efectivamente conceden ya a plaza de Pontevedra, e hai un artigo que sale en el periódico La Idea de aquí de Redondela, que se me permitides ese o topo, vou non ler, vou botar man das chuletas, porque ter as chuletas a punto era unha das virtudes do ensino krausista, acceder aos libros e non ter problemas de memorización. Entonces dice, o título do artigo se publica el 4 de abril de 1915 en La Idea e se titula Una mujer de Redondela, e dice que leyó en el último número el nombramiento de Ernestina Otero como profesora de la Normal de Pontevedra, y dice, los que hemos trabajado en los centros universitarios, los que conocemos y hemos sentido el peso de los estudios escolares, nos damos cuenta solamente de la magnitud del éxito alcanzado por nuestra ilustre paisana. Y por eso es justo, en estos pueblos pequeños en donde tanto abunda la percalina, la farsa, la ignorancia, cincelar con letras de molde la silueta psicológica de mujeres no vulgares, etcétera, etcétera. Y dice que, bueno, que con Ernestina vaya en línea coa máxima aspiración de todas as mulleres europeas. Es decir, que fan unha louvanza en aquel contorno da súa situación. A chegada a Pontevedra, ela participa de todas as actividades. Antes falaba que a escola normal era endogámica, que todos os mestres que estaban dando clase como profesores eran mestres que foran formados polos mestres, e de repente chega unha rapaza, exalumna da casa, e con unhas ideas absolutamente innovadoras e rupturistas respecto ao que había naquel momento na escola normal. Pero ela se integra, e a verdade é que a reciben con agarimo e tal, ela manéxase perfectamente naquela situación, participa nas actividades propias do centro, pero tamén introduce actividades novas, como son saídas ao campo, saídas a centros industriales, a fábricas, a centros de investigación, como a visión biolóxica, é dicir, que ela procura que non a formación non se peche ao reduto das aulas, senón sair das aulas e formarse tamén coñecendo o mundo social donde iban a ter que insertarse aqueles rapaces que les formaran. Tamén se integra plenamente na vida pontevedresa, ela participa na vida pontevedresa, e das poucas mulleres que dá conferencias. O meu avó poñíase moito máis nervioso que ela cando iba a dar unha conferencia. Ela acompañaba, pero cando iba a empezar, marchaba a unha cafetería ao lado de tal, e o viñan a buscar, don Luís, veña que xa están aplaudindo. E era que rematara a conferencia de Ernestina Otero. Vamos, eu creo que, aínda que Pontevedra foi o centro das súas actividades, aquela Pontevedra dos anos 20 absolutamente vizosa, supoño que se pode falar, o mellor fala Monse máis adiante, ela non esquece Redondela. Non esquece Redondela e, en aquel momento, paralelamente a aquela política española de rexeneración, en Redondela hai un movemento forte de rexeneración fronte ao sistema político establecido.
en Redondela, quien gobernaba, entre comillas, y quienes levaban a sartén, era la Liga de Contribuyentes, que eran todos los que pagaban. Estaba a mayor parte dos familiares, entre ellos su pai de Ernestina, que no dejaba de ser o brazo político do Partido Liberal e o brazo político dos poderosos Riestra, que dominaban a mitad de la provincia de Pontevedra. Bueno, pues Ernestina, efectivamente en Redondela, Francisco de Federico fue diputado por Redondela y era xenro del marqués de Riestra, después fue o seu fillo Francisco de Federico Riestra, después fue o sobrino Riestra Calderón, y fueron siempre presentando. De frente a eso, los intelectuales de Redondela, de distintas ideologías, pero todos unidos por lo afán de regeneración, empiezan a presentarle candidatos alternativos. Presentanle una de las primeras veces a Antero Rubín, al general Rubín, pero perden las elecciones. Presentanle bueno, a ver si me acuerdo, de o abogado aquel de aquí de Redondela, de Amoedo, don Juan Amoedo, y entonces votan man por medio de Ernestino Otero de Luis de Zulueta. En aquel momento o agrarismo está en efervescente, Redondela está no punto de mira de Galicia, porque hay un movimiento fuerte. Estos todos rapaces se agrupaban bajo la denominación de jóvenes turcos, porque pretendían, era como si insultaban, pero ellos terminaron aceptando, porque pretendían hacer un cambio total de la política española, como si fichera en Turquía, occidentalizándola, cambiando, eliminando el impacto de la iglesia maometana en Turquía. Entonces presentan a Luis de Zulueta, en las primeras elecciones no consiguen sacarlo adiante, pero en 1920, pero en 1923, consiguen derrotar o riestrismo y consiguen tener a un candidato avalado por los jóvenes turcos, lo que formaba parte o home de Ernestina y todos sus primos, las asociaciones de mariñeiros, las asociaciones de agrarias y el directorio de Teis, porque Lavadores formaba parte de este distrito electoral. La festa fue enorme, pero duró poco mandato porque Primo de Rivera da o golpe de Estado 6 o 7 meses más tarde. Pero es que se está anticipando mucho, Manuel, y yo quiero extenderme más no gran momento de Ernestina. Bueno, pues remato solo, si me incides, ¿sabéis sí. quién da o golpe de Estado no nome de Primo de Rivera? El general Rubín. O mismo que tiñan apoyado antes, o que da o golpe de Estado en Galicia. Perdón. Bueno, eu voy a hacer un comentario crítico. Disculpademe se non concordades. Pero que al final, esto que acaba de relatarnos agora Manuel, que contextualizar perfectamente o que sucedía en aquel momento, al final non deixa de ser a historia oficial, ¿no? Donde siempre están los hombres. Pero y luego tenemos a Ernestina. Na sombra. Exactamente. Na sombra, conseguindo que Luis de Zulueta. Y esa historia que queremos contar, porque o gran momento de Ernestina precisamente chega precisamente coa proclamación da Segunda República, ¿no? Nun 31. Aí ela asume o cargo de directora da Escola de Mesisterio e tamén preside o Consello Provincial de Primeiro Ensino de Pontevedra. É cando realmente ela xa se sinte forte, valente, respaldada para poñer en marcha unha serie de iniciativas, bueno, pues que beben, non, de todas esas pedagogías novidosas e que axudarán a moitísimas nenas e nenos, pero sobre todo nenas. Ela empeñábase moito en idear, buscar, non, na súa cabeza recursos para convencer a nais e pais de mandar as rapazas ás escolas. E todo iso, pues, no medio dunha etapa moi ilusionante en Pontevedra e en Galicia. Entonces, bueno, esta é así unha pregunta conxunta para os dous, para que nos contedes que cousiñas, entre aspas, inventou Ernestina para poder abordar esa súa misión. Pues,
Vou intentar ser rápido para abrevar. Bueno, a proclamación da Segunda República é a gran oportunidade para os mestres. Marcelino Domingo, que foi o primeiro ministro da República, dice que será la República de los maestros, la República será lo que quieran los maestros, e o magisterio a cada un protagonismo absoluto. Unifican as escolas normales, as refundan, deixada haber escolas de homes e escolas de mulleres, hai unha escola única de homes, revisan o profesorado e aparece a categoría de profesores numerarios, na que isto, lógicamente, xenera crispación, porque, claro, se había plazas de homes e plazas de mulleres, unifican as dúas escolas, sobra xente, e, lógicamente, os primeiros que sobran eran os que menos méritos tiñan. E, sin embargo, crean a plaza de profesores numerarios, que era por méritos, en función do currículum, e Ernestina consigue ser unha das 4 ou 5 profesoras numerarias que admiten por escola. Bueno, pois en aquelas circunstancias deciden que hai que confiar en personas innovadoras, en personas reformistas, as escolas normales, e a nomean directora da escola normal unificada. Pensemos que entra tamén o plan profesional de magisterio en aquel momento, donde empeza a exixir o bacharelato superior para acceder á formación. Un paso previo ao que pasa agora cando rematou a escola normal, a escola de magisterio, que remata en facultades de educación. Bueno, pois en aquel momento se provoca un gran cambio. Hai que tamén, para acceder a esa formación, había que facer oposicións e salían con plazas, o mesmo que ocurría cando accedeu á Escola de Estudios Superiores de Magisterio. Bueno, pois en aquel momento a ela nomean directora da normal, é a persona designada, e incluso a escollen para que ocupe o Consejo Provincial de Primeira Enseñanza. Durante esa etapa levan a cabo numerosísimas accións, entre elas, pois distinguirei o reciclaxe de mestres rurais. Os mestres rurais estaban abandonados, incluso ao final mal alimentados e mal vestidos, deprimidos, elas en peor circunstancia que eles, e hai que reciclalos, e organizan cursos de reciclaxes dos mestres rurais. E o fomento da escola dos nenos, sobre todo das nenas, e para ese fin espallan as cantinas escolares donde lle daban de comer os rapaces, e os roupeiros escolares donde lle facían roupas para os irmáns das nenas que iban ao colexo. Era unha forma de amarralos para que foran a clase. A promoción do ensino de adultos, que era outra das limitacións que había. Os adultos, pois, había unha ignorancia absoluta. Se crean toneladas de escolas. Moitísimas escolas durante o período republicano enchese a provincia de Pontevedra de escolas e de bibliotecas escolares. Se forma aos mestres no cooperativismo e nos campos agrícolas experimentais para que fixeran experiencias cos rapaces que levaran despois ás súas casas. E se fomenta a investigación e características históricas, xeográficas e culturais de Galicia como unha forma de que os rapaces se criaran no entorno galego. E eu o único que comentaría, se acaso, que a única participación política que ten, se se pode admitir, é a firma ou asina o manifiesto dos intelectuais galegos a favor do Estatuto da Autonomía. En aquel momento, a maior parte, bueno, das forzas máis reaccionarias estaban en contra dos Estatutos de Autonomía, e, sin embargo, un colectivo de intelectuais, por suposto, a maior parte varóns, solo dúas mulleres, Ernestina e María Pérez, que fora compañeira dela na escola de Pontevedra, eran íntimas amigas, as que asinan o manifiesto dos intelectuais, facendo ver que non é un estatuto nin de dereitas nin de esquerda, que a carta coa que nos organizaremos un futuro os galegos para dármonos as nosas propias leis e para facérmonos donos, na medida do posible, dentro das competencias que teña Galicia,
facérmonos donos do noso porvir. Ese apoio non lle saiu gratis a Ernestina, non? Bueno, sí, eu creo que ademais, chegamos agora sí, sí, a ese fatídico. Creo ademais que indudablemente quen asinou iso, bueno, a amistade con Castelao foi indudablemente con Bóveda Castelao e toda a xente do Partido Galeguista de Pontevedra, foi a que incentivou que Ernestina asinara o manifiesto, que asinou libremente, por suposto. Chega o levantamento do 36. E agora sí que lle pasan factura. Efectivamente, non? Lle pasan factura. Non só a ela, bueno, en xeral as mulleres, digamos, que retornan moitos anos atrás, hai un retroceso enorme, e a partir dese momento, abro comillas, calquera manifestación intelectual na muller é pura evidencia da súa desviación sexual. Isto é o que aseguraba un dos principios golpistas, e creo que basta, non, para comprender pois ata que punto significou ese levantamento un retroceso enorme o franquismo en xeral para a igualdade. E en ese contexto, e tendo apoiado o que apoiaron tanto Ernestina como seu home, nunca renunciaron aos seus principios e a todo o que tiñan feito, e aí, bueno, pois houbo consecuencias. Moitas consecuencias, vamos a ver. O levantamento militar, pois podemos imaginar o que é unha auténtica desgracia para o país e para os intelectuales. É unha desfeita absoluta, é un retroceso importantísimo, e ainda máis no tema, no caso das mulleres. Inmediatamente empezan os fusilamentos de amigos, alumnos e coñecidos. Pensemos como, por exemplo, que o día 3 de agosto xa fusilan a Ricardo Puente Bamonde, que era primo de Franco, e que tiña veraneado aquí en Redondela na súa casa, e por non deixar que utilizar o aeroporto de Tetuán para o aterrizaxe de Franco, inmediatamente o liquidan. A súa viúva, posteriormente, viviría aquí en Redondela na casa dos meus avós. Fusilan a Bóveda, fusilan tamén, pasean a Villar, un mestre daqui de Redondela, e empezan para ela tamén todo tipo de denuncias. Daqui de Redondela sale unha denuncia dicindo que era mala esposa, mala madre e mala cristiana. Con iso quedaba perfectamente definido todo. Cando ela era unha muller absolutamente católica e practicante, nunca renunciou, mesmo sufrindo ante a atitude da Igrexa. Ela mantúvose fiel, crítica pero fiel, era indudablemente dun catolicismo absolutamente distinto do catolicismo oficial. Ela aceptara a libertade de credo, aceptara a separación da Igrexa e do Estado, aceptara o matrimonio civil e o divorcio, e a defensa defende o dereito do Estado a educar cando había voces que decían que el Estado no puede educar, que solo puede educar la Iglesia, porque Cristo le dijo a sus discípulos, id y enseñad. Si les mandó enseñad, el Estado no es quien para que eduque. Esto era o entorno, y ela contra todo eso teñen que loitar, creando escolas públicas, etc. Y esto, lógicamente, pásalle factura. Inmediatamente lle retiran a radio, invaden ya casa para levarlle a radio. O seu irmán Gustavo, bueno, Telmo Bernárdez, por citaros de Redondela, inmediatamente detido, deteñen o seu irmán Gustavo, o seu cuñado Pepe, que serán xuzgados en decembro. Ernestina, en novembro do 37, sale na primeira lista de depuración do Distrito Universitario de Santiago, 64 homes e 4 mulleres. E a ela tocoulle, lóxicamente, a lotería de estar nese colectivo de mulleres. Que nesa lista, pois, estaban, lóxicamente, Castelao, Tafaldo, que falou antes Monse, Álvaro de las Casas, Antonio Fraguas, xente, vamos, de todo tipo de condición, de toda ideoloxía, pero que eran demócratas convencidos. O gobernador civil, Macarrón,
teniente coronel Macarrón, o primeiro gobernador civil que nomean, chamao inmediatamente a declarar, chama multitud de veces Marea, porque era presidenta do tribunal de oposicións que se estaban celebrando en xuño do 36. Marea volve a tola, cando ela ten que marchar ao goberno civil, marcha na máis absoluta das indefensións, sin que se teña asistencia letrada de ningún tipo, e ante a desesperación familiar, porque non sabe o que vai ser dela. Por fin deixan en paz. É curioso que nos exámenes de oposicións o tema que lle poñen aos alumnos, o tema escrito, lle poñen en xullo do 36 e se titulaba La enseñanza de la historia, dos puntos, el pacifismo. É dicir, que ela ponlle aos alumnos para que desarrollaran ese tema nas súas oposicións. Bueno, veñen xuizos, Lola e Esperanza, súas irmáns, tamén son suspendidas de emprego e soldo de maestras. Ven o xuizo e o fusilamento de Telmo Bernárdez, ven o xuizo de Gustavo e de Luis, lle pedían a pena de morte, pero ao final condenanos a cadena perpetua e os mandan ben alonxados de Galicia. Mándanos ao penal de San Cristobo, non vou falar de San Cristóbal de Pamplona, invítovos a que visitedes a páxina web, porque aquilo era ter enterrados en vida a aqueles homes que moitos deles o único mal que fixeran fora pois ser demócratas ou non apoiar o golpe de Estado. Pedro falece, o seu irmán Pedro, primeiro alcalde republicano, cortanlle, trasquilanlle o bigote, era farmacéutico, e trasquilanlle o bigote para tomarlle o pelo, obligan a desfilar por Redondela e así atender a xente en tal. Morre en decembro do 36, vítima desas humillacións, indudablemente desas persecucións, e en xuño do 37, pois retiranlle a cátedra. Queda xa botada da súa cátedra e suspendida xa definitivamente, e aos dous días antes acababa de falecer o seu home, tamén con 48 anos, cheo de saúde, pero, bueno, indudablemente vítima das agresións e das humillacións que tiña pasado, como por exemplo, unha das cousas que lle fixeron foi poñer a man enriba da mesa e darlle golpes de martelazo e destrozarlle o anel por non entregar o anel para el Movimiento Nacional. E incluso, aínda me contaba unha señora de 90 e tantos anos hai uns días, que os rodearan un grupo de falanxistas e que empezaron a berrarlles arriba España, e que les iban avanzando sin atender as demandas, e co final o meu avó sacou o chapeo e dixo buenas tardes, señores, e seguiu avanzando. Bueno, pois eso, quitanlle a cátedra e ademais os medios de comunicación fanse público, profesora sancionada, de tal, con carácter exemplarizante. Bueno, non vou entrar en máis detalles, que creo que chega da bondo. Sí, pero é verdade que Ernestina non foi a única que sufriu esta represión, que foi especialmente dura coas mulleres, non, Monse? Claro, as veces cando, eu repito moito, non, as pessoas que xa me escoitaron, que as veces cando se fai pouca memoria das víctimas aínda hoxe, da represión franquista, pero cando se fai memoria das víctimas sempre se pon o foco nomeadamente nos homes, porque é verdade que houve máis asesinados que asesinadas, non? Pero eu sempre defendo que foi moi dura a represión contra as mulleres, primeiro porque houve mulleres galegas en todas as tipoloxías de represión, non? Asesinaron mulleres, houve mulleres presas, houve mulleres no exilio, houve mulleres depuradas, como dixo el ben, laboralmente, pero que ademais eu defendo tamén que hai que considerar víctimas do franquismo a todas esas viúvas, a todas esas orfas que quedaron soas e que vieron a súa vida totalmente destrozada despois da morte do pai, despois da morte do home, que encima marcadas como rojas, ainda que foran católicas, todas eran rojas, non? Marcadas como rojas, ninguén lles daba traballo, era moi complicado sair adiante. Aquí, dende logo, en Redondela, houve moita coa fábrica de refoxo, non, que lle deu moitísimas traballo a mulleres que estaban marcadas, é un punto importante de solidaridade.
pero ademais é que o franquismo ideou para as mulleres castigos especialmente sexistas que coñecemos, seguro que moitas e moitos de vos a coñecedes, pois o rapado do pelo, as mulleres que eran rojas pois cortábanlle o cabelo ao ras ou ben deixábanlle só unha guedella onde poñer onde poñían a bandeira española, non? Ou lle poñían, bueno, tatuaban a pel con aceite de rícino, que era unha sustancia, bueno, pues, que quemaba además, o sea, perdón, con nitrato de plata, que era unha sustancia que quemaba muitísimo e expoñían pois ou as cruces da Igrexa Católica para que se entrase ben na sesera que había que ir á igrexa, ou ben pois esa tatuaban o UHP, o acrónimo de Unidos Hermanos Proletarios, non, que era un berro que se facía nas manifestacións, pois para que era como marcalas, estas mulleres son rojas e logo pois as paseaban. Houve, por exemplo, unha concelleira en Boiro, Brígida Muñiz, que a tatuaron, a raparon e despois obligaron a deronlle un aceite de rícino, que sabedes que era un laxante moi potente, para que fixera as súas necesidades en público. Entón, con ese laxante, logo iban paseando a por Boiro adiante con un señor diante tocando tambor para que ninguén perdese o espectáculo da concelleira socialista pois dando pois paseos, non? Temos aquí concelleiras socialistas que arrepía, pero que non había máis delito que ese, que ser, pues, estar implicadas políticamente con ideas distintas ás da dictadura ou simplemente estar emparentadas con homens perseguidos, porque tamén houve moitísimas mulleres que foron perseguidas, que estiveron presas, encarceradas, que foron rapadas, non polas súas propias ideas, non por militar políticamente, ideolóxicamente, sino simplemente porque o seu home, por exemplo, estaba sendo perseguido. O caso de Josefina Ruti, que era muller do señor Tafalda, alcalde republicano de Pontevedra, ele estaba en Madrid, como a él non o podían coller, porque Madrid seguía defendido pola República, colleron a Josefina, estivo presa durante toda a guerra, o sea, primeiro 18 meses na audiencia e logo na súa casa, pero presa sin poder salir durante toda a guerra, incluso os seus pequenos que tiñan creo que eran 6, 4 e 2 anos, que aínda vive a súa filla e non pode contar en primeira persoa, non? Pois tamén estaban en arresto domiciliario uns bebés por ser fillos do alcalde republicano. Entón, a represión foi máis alá desa imaxen que temos dos fusilamentos e tamén pois tamén afectou as mulleres. E simplemente tamén un apuntamento, quería facer un recordo para as mestras asesinadas en Galicia, que tamén as hubo, por exemplo, María Vázquez Suárez, mestra de Miño, que por ser socialista, por dar mítines na Segunda República, nos que pedía que as nenas tiñan que ir á escola, algo que agora nos parece tan obvio, non? E pedía igualdade de trato para homes e mulleres, pois ela foi brutalmente asesinada, cortaronlle os peitos, mutilárona, que era unha cosa que facían moito, que chegaban, non, con posturas da Guerra de África, e tiraron o seu cadáver pois na praia de Bañobre, moi preto de Miño, non, por ser mestra. Mercedes Romero Abella, outra mestra asesinada, ou Concepción González, que apareceu o seu corpo en Riazor, non, ou tamén ardou a memoria oral unha veciña da Coruña, María González, a que non temos aínda, non conseguimos ningún tipo de documentación, pero que a memoria oral insiste que hubo en Coruña tamén. E serían 4 as mestras galegas asesinadas simplemente por iso, por defender o ensino público de calidade, por ser mulleres e non adaptarse a ese abafante corsé franquista de ser nais esposas, que eu creo que esa, para rematar, non? Creo que esa foi un pouco, digamos, que a represión máis grande, porque todas as mulleres de algún xeito foron represaliadas, non só as que estiveron presas, non só as que foron rapadas, sino mesmo as que defendían aos golpistas, foron represaliadas, porque pasamos dunha república que nos dera por primeira vez o voto ás mulleres, que aprobara a lei de divorcio, que aprobara moitísimas melloras a muller e o home iguales no matrimonio, que para o que parece obvio, que todo iso vai se desterrar co franquismo despois, non? Entón, a maior represión é que todas as mulleres foron víctimas dunha sociedade que pasou de darlles de dereitos a volvelas a tratar como se foran menores de idade, non? Sí. Eu creo que incluso as xeracións que chegamos despois pois quedamos en certo xeito marcadas por esa marcha atrás, non? Sí. Si non houvese golpe de Estado e seguísemos sendo educadas por a xeración de Ernestina e por as mestras como Ernestina, pois eu creo que a sociedade pois avanzaría moito máis, sobre todo para nós, non? Sí, eu son da mesma opinión, pero bueno, así son as cousas e esperemos que certas cousas que estamos vivindo non supoñen tamén retrocesos.
Ernestina, en ese contexto brutal, pues tuvo que refugiarse aquí en Redondela, vivía de dar pasantías, e incluso así, ¿no? Ela, por supuesto, baixa moito seu perfil, pero, mesmo así, as represalias non cesan. Os falanxistas apedreaban a súa casa, tiña que pagar constantemente multas, e aínda nesta situación Ernestina nunca deixou de axudar as persoas que padecían todas estas cousas. Contanos, Monse, que... Iso é moi importante, porque falei das mulleres represaliadas, pero eu tamén quería falar das mulleres solidarias e resistentes. Ademais, temos aquí a neta Ernestina, pero tamén temos por aí a nena, a neta de Antonia Rodríguez, non outra mestra grande, mestra redondelá, que creo que merece unha destas páxinas tamén. Se hai nova edición, eu aposto por Antonia, porque vamos, é un perfil maravilloso, porque Antonia chega aquí a Redondela porque seu home, seu compañeiro, está na illa de San Simón. Se non, nena, ti me corrixes, está na illa de San Simón preso, entón ela ven aquí para cuidalo. Bueno, ten unha academia, unha pequena academia, pero ela non dá clase porque se nega a volver digamos, a obter o título, non valía o título republicano, e fan volver a pasar polo aro, digamos, e obter o título franquista, e ela négase a pasar polo aro e a revalidar. Ela quere o seu título republicano, ese xa lle vale, entón ten que dar pasantías na casa, non? Pero conta a súa familia que collía os libros e como nas últimas páxinas viña o cara al sol e el himno e a bandeira franquista, non sei que, ela arrancaba esas últimas páxinas e non lles daba eses preceptos do espírito de formación nacional, que seguro que por aquí que se acorda, daba unha materia totalmente distinta. E tamén Ernestina foi resistente e foi solidaria, que a solidaridade das mulleres é moi importante, porque así como a maior parte dos homens que foron asesinados en Galicia foron asesinados polas súas propias ideas, a maior parte das mulleres asesinadas en Galicia foron asesinadas por dar a cubillos a persoas que estaban fuxidas, por axudar a guerrilla. É dicir, a maior parte das mulleres asesinadas en Galicia foron asesinadas por solidarias, non nisiquera por roxas comunistas, que tamén sería unha barbaridade, por suposto, pero foron asesinadas por ser solidarias. E exemplos de solidaridade de Ernestina temos moitísimos. Seguro que as persoas de maioridade, pero a maioría coñecedes que na súa rebotica de Redondela, ela ten que deixar as aulas desa escola normal, na súa rebotica de Redondela, pois facía empanadas para os presos en San Simón, utilizaba auga oxixenada para sacarlle esas manchas de sangue, os piollos, toda mugre, non? Foi unha madriña, como tantas outras, moitísimas outras mulleres redondelás que se tiveron aquí a súa homenaxe, foron madriña de San Simón, pero ademais tamén, como contou o seu neto, acolleu a viúva do primo de Franco, Pita Saz, durante algúns meses na súa casa, que quedou tamén... Varios anos. Varios anos. E despois tamén... Ela axudaba aos presos, ela, vamos a ver, ela o que monta é un roupeiro na casa, e cando se lle acaban as telas con sábanas, fan roupa interior para os pobres, para os presos, perdón. Non había xa nin nada, e ademais ela nunha situación económica mala. E calcetaba luvas, porque teñen as más cheas de frieiras, de sabañóns, os presos se calcetaba. E despois axudaba na medida de todo o posible. Eu traio aquí, pois, de regalo, regalos que lle fixeron os presos de San Simón, despois, se queredes, os vedes, e incluso a práctica esta levou hasta moi adiante, porque en 1953 recibía unha felicitación de Navidad de un tal Juan desde el penal del Dueso. Isto non o perdades, porque... Bueno, porque é fantástico ver como as persoas presas con fichas de dominó... Con fichas de dominó e con moedas de plata facían estes aneles. Ela, vamos, en aquel momento resiste todo o que pode, incluso nunhas situacións malas, porque cando pasan as manifestacións, cada vez que había unha manifestación patriótica, aporreaban a casa gritando rojos á calle, motivándoas para, vamos, forzando que deixaran as súas casas e se sumaran as manifestacións. A min gustaríame simplemente citar a dous mestres, a maior parte dos alumnos foron moi leais con ela e foron moi respetuosos con ela, pero hai dous mestres que me merecen e que sempre nos mereceron
un respeto total, porque ayudaron y arrouparon en todo momento, que fueron Paulina Sánchez y Mundo Cal. Fueron los alumnos que incluso le ayudaron a dar clases, estuvieron con ella siempre arroupando. Por eso me gusta hacer público aquí. Hubo también entre los falangistas algún alumno que se le ofreció a ayudarle en la medida de lo posible, entre ellos José Torrado, Olegario Pazos, que fueron alumnos de ella y que se ofrecieron para ayudarla. E hai tamén unha cosa importante que foi a solidaridade herdada, non? Porque a súa filla Elena Pereira foi a Pontevedra a amortallar a dous asesinados o 12 de novembro, que é unha data para as persoas que vivimos en Pontevedra fundamental, porque asesinaron a 10 persoas moi comprometidas. Sí, naquele momento ela estaba ainda en Pontevedra, ela non podía ir porque estaba e mandaron a Elena e a Gemma para que foran a facerse cargo dos cadáveres a San Mauro cando chegaron. A Paulo Novas e a Telmo Hernández, que ademais, como curiosidade, que as balas furaron unha estampita de Santa Gemma que levaba Telmo no peito. É dicir, que eran cristiáns e os falangistas incluso furaron a Santa Gemma. E Elena amortallou os seus corpos en vida e despois foron enterrados no panteón de Josefina Ruti, que malia estar presa tanto tempo, pois, co paso dos anos, cando as 5 anos houve que retirar, pois abriu o seu panteón familiar para darlle a cubillo as cinzas de Telmo e de Paulo, que agora pode parecer, e de moitos outros represaliados, que agora pode parecernos unha tontería, pero naquel momento, unha muller recén saída do cárcere que abre as portas do seu panteón familiar para cubillar rojos, eso é sinalarse e eso é poñerse en perigo. No periódico, en outras ocasións, decía, se entregaron, se echaron a unha fosa común a pesar das peticiones familiares. Ven no Diario de Pontevedra en máis dun caso. A min as aventuras eran absolutas, porque como, por exemplo, había un barco de presos o Upamendi aí na ría, que eran vascos a maior parte deles, como estaban mortos de fame tamén, e había que axudalos. Unha das veces que se fai a festa do Sagrado Corazón de Jesús en Vilabella, el acolle, como os vascos cantaban moi ben, lle dice que organicen un coro e os trae a Vilabella para cantar na función do Sagrado Corazón de Jesús, e como recompensa preparanlle un cocido espectacular coas achegas de todo o mundo, que podía un cacho de touciño, os outros un chourizo ou unha pezuña de tal, pero aquel día ela recurría a todos os métodos. Hai xente que deixou escrito, como Diego San José, que deixou escrito de axuda de Ernestino Otero, pero hai moitas informacións verbais que lamentablemente se van perdendo, pero que están na memoria da cantidade de xente que la axudou. Diego San José se valía hasta, gardan na casa de Diego San José unha nota na que dice a Luis Martínez de Pontevedra, la portadora deste nota é hija de un señor que estuvo veraneando en la isla de San Simón y ahora está en el mejor hotel de la calle del Príncipe de Vigo, y necesitamos saber qué libros son los de texto para que le sea posible, a ver si se los conseguimos y pueda seguir esto. Es decir, hacían aventuras de todo tipo con tal de conseguir libros. Axudas. Remata a guerra no 39 e, bueno, revísase o seu expediente e permitenlle voltar ao seu posto, pero en que condicións? Pois vou ser breve, desplazada forzosa fuera de la provincia de Pontevedra e sin poder ejercer cargos directivos ni de confianza, dice textualmente o Boletín Oficial do Estado. En estas circunstancias, marcha para Ourense. Creo que é fácil comprender o difícil que tuvo que ser chegar a Ourense, unha profesora castigada, como na terminoloxía da época, unha roja, que la amnistiaban de alguna maneira. É unha situación francamente difícil. Ourense era unha cidade moito máis pequena que na actualidade. O dominio da Iglesia e das autoridades do movemento era absoluto e ela está permanentemente observada. Ainda que non lle deixan, ela, hai xente que recibe moi ben,
como son Concha Concepción Ramón e Macedo, seu home, que eran inspector, directora da Normal, profesora da Normal, e Vicente Risco tamén a acolle con gran cariño e tal. O que volve a unha Normal que era totalmente distinta que era Normal naquela desenvolver a súa carreira. Vou ler para abreviar: as experiencias progresistas e innovadoras foran esquecidas e rexeitadas, a coeducación formalmente prohibida, novos plans de estudios con materias impartidas por profesoras da sección femenina de Falange, libros de texto que requerían a aprobación das autoridades eclesiásticas, do Ministerio de Educación e do Movimiento, listaxes de autores reprobados e o baleirado de contido en materias claves na formación dos mestres. Era, en definitiva, escribía en algún momento, a volta á tradición que vía na muller a filla, a esposa e a nai, e non, copiaba textualmente dunha publicación, la intelectualizada pedantesca que intenta en vano igualar al varón en los dominios de la ciencia, que era lo que decía algún preboste del movimiento en aquellos momentos. Temos, bueno, a Ernestina en Ourense. Dez anos. E pese a esas condicións tan limitantes, ela vai argallando as súas estrategias, bueno, para... Ela aproveita sempre trasladar ao seu alumnado. De feito, continúa, empezan a organizar excursións de novo. Exacto. Empezan a traer alumnos, hai fotografías de alumnos, de alumnas, porque separan a escola de magisterio de homes da de mulleres, aparte con horarios do recreo distintos para que nin se toparan. Trae alumnas ao centro, empeza a visitar, pero incluso colabora coa directora, porque era moi amiga dela, pero solapadamente porque estaba cargada de traballo. E efectivamente, pouco a pouco, empeza a citar algunhas experiencias pedagóxicas e algúns autores que foran prohibidos. Ela, malia todo, sigue falando de algúns. E ademais, unha cousa que se percibe frente á actitude distante do profesorado da época era a súa proximidade aos alumnos. Ela, tal, unha proximidade que será moito maior cando ven de volta todavía a Pontevedra. Non sei se... Exactamente, no ano 51, claro. Regresa por fin a Pontevedra, a súa escola normal, a súa escola normal, pero xa non as condicións moi moi diferentes, e dali a 5 aniños, sí, el amor, falece. Efectivamente. Pues, cando ti tiñas tamén 5 anos. 4, ainda tiña 4. Ainda tiña 4 anos. Non sei se ti te recordo vivo. O único que lembro é nada. Teño unha foto exclusivamente con ela, e o único que recordo é a morre de repente, que veñen a chamar a casa de noite, porque esa noite fora a dormir a casa da miña tía Gemma, e cando avisan que morrera, recordo a Teresa e a Serafina chorando os pés da cama. E o único que recordo, e aparte había o baile do casino, porque era domingo de Entroido, había o baile do casino, que se interrumpía o baile do casino antes de chegar a noticia do seu pasamento. Ela, cando volve a Pontevedra, incluso ten que convivir con algúns que a denunciaran e algúns que lle pasaran anónimos por debaixo da porta cando ela era directora da Normal. E fai aventuras totalmente distintas. Encanta o cine, e leva alumnos ao cine con ela. E o día seguinte failles explicar en clase a película para acostumbrarlos a falar en público e como un exercicio de expresión oral. Probablemente o alumno que mellor a coñeceu pola súa carreira posterior foi Herminio Barreiro, que foi catedrático de pedagoxía na historia de pedagoxía na Universidade de Santiago, que foi alumno dela nesa etapa. Eu, se me permitides, leo un par de comentarios que facía Herminio, a ver se o topo por aquí. Decía Herminio Barreiro, nun congreso, contaba sobre Ernestino Otero, e decía: la Otero llegaba así a nosotros desde muy lejos y desde muy arriba, ella tan bajita, casi diminuta, pero poderosa un tiempo, porque efectivamente era muy baixinha. Cando se sentaba, que en algún sitio os puña un coxín debaixo dos pés, porque non lle chegaba, colgaban lle os pés do pequerrechiña que eran. E decía, curiosamente, Lotero,
que era como le llamaban habitualmente, nos hablaba, sin embargo, de la escuela nueva. Frente a la rigidez que había en la normal, él nos hablaba de la escuela nueva, es decir, de la escuela nueva con mayúsculas, de una escuela nueva que no había tenido tiempo de envejecer. Había muchas novedades en sus clases, siempre había muchas novedades, informaciones insólitas, no recogidas en los libros de texto, confidencias enigmáticas que nos dejaban en suspenso, frases que nos llegaban apenas en un susurro. Él largaba en canto podía algunos mensajes, pero lógicamente pues no se le permitía. Bueno, yo creo que Herminio recogió en más notas, yo tengo por aquí algún comentario más. Ya al final de su carrera, Ernestino Otero era la representación más auténtica del bello espíritu renovador de la ILI y la mejor tradición innovadora republicana. O propio Filgueira Valverde, hablando de Ernestino Otero, escribía: una mujer egrexia que sin dejar obra escrita edificó xeracións de mestres na súa cátedra e co seu exemplo. Creo que define perfectamente quen era Ernestino Otero e a percepción que había desde distintas posturas. Efectivamente, no noso podcast recollemos pues, que hai unha serie de categorías das que fala William Wall sobre as profesoras, e el di que a profesora mediocre di: a boa explica, a superior demostra e a excelente inspira. E para nós, Ernestina, este é o título da nosa charla de hoxe, comprometida e inspiradora, non? Si me permite solo rematar, claro que sí, coas palabras de Ernestino Otero, creo que paga a pena neste foro. Das poucas cousas escritas que deixou dunha conferencia, topeille unhas notas que decía: por eso, si estudiamos mucho y enseñamos pocas y grandes nociones, si ponemos muchísimo amor en la tarea, si logramos que cada día haya en el alma del alumno una resonancia de nuestra vibración de gozo ante lo bello y lo justo, y de profunda indignación ante la grosería, la injusticia y la mentira, conseguiremos tener una escuela nueva con ideales eternos. Muy bien. Grazas, Manuel, moitísimas grazas, de verdad. Grazas, Monse, maravilla de contexto que nos deches hoxe. Estamos en Redondela e eu, bueno, xa sei que nos estamos estendendo un pouquiño, pero non quero deixar de abrir isto a algunha posible intervención, porque se cadra hai alguén que quere, bueno, pues apuntar alguna cousa. Ah, temos unha alumna de Ernestina. Que hay otra también allí, las que también quedan, Luna. Son las mocedades que quedan. Usted fue una de esas nenas que se cadra no estaban destinadas a estudiar, pero pudieron hacerlo gracias a mediación de Ernestina. Profesora, ahora ya estoy jubilada, pero estudié gracias a ella. Si no fuera ella, no hubiera estudiado. Es que Ernestina iba por las casas, convenciendo a pais e nais. No, es que yo iba a la clase de Lucila, su hija. Ajá. Y ellos ya vieron que decían que era lista, tal, estas cosas. Llamaron a mi mamá. Muy bien. Y así. Qué maravilla de testemunho. Muchísimas gracias. Bueno, non queremos estendernos máis, dovos as grazas por permanecer, porque sei que nos estiramos un pouquiño. Grazas ao Concello por acollernos tan xenerosamente. Grazas de novo á Deputación por apoiar este proxecto. Mandámoslle un abrazo a Sandra Bastos, que sei que lle gustaría estar hoxe aquí, a nova deputada de Igualdade, Redondelana tamén. As nosas intérpretes de signos, como sempre, moitísimas grazas. Faremos despois a foto de grupo, dime, perdón. Nada, quería convidarvos tamén, se vos apetece, a nosa próxima, o noso próximo faladoiro será o de Ángeles Alvariño.
Ángeles Alvariño, que foi unha oceanógrafa e unha pioneira na investigación mariña, será o próximo mes ou no mes de setembro, e será tamén moi especial, porque igual que hoxe contamos con Manuel Neto de Ernestina, pois para o faladoiro de Ángeles Alvariño contaremos coa súa filla, Ángeles Leira, que vai a vir desde California, desde La Jolla, California, onde vive, que foi donde Ángeles rematou a súa carreira científica, non? E sementou ali iso na súa filla. De todo iso falaremos, será o 13 de setembro. Esta vez xa será na sede da Deputación en Vigo, porque, bueno, foi a cidade de Galicia coa que ela estivo conectada, aínda que era, perdón, a cidade de Pontevedresa na que estivo conectada, a pesar de que era de Ferrol. Creo que será sobre as 7 da tarde, xa saímos un pouco máis do verán e retornamos ao noso horario das 7 da tarde, quedades todas e todos convidados. Moitísimas grazas por acompañarnos e nada máis. Eh,